Bien, acabo de abrir Blender. Tengo cubo de inicio. Voy a suprimirlo. Voy a agregar una malla de tipo plano. Esta malla de tipo plano voy a rotar con respecto de eso X 90 grados, ¿vale? Voy a mover esta luz un G Geno eso y voy a poner por aquí de antes, ¿vale? E, pues vamos a ver. se podo solucionar a tua dúbida das texturas en plano, porque a verdade o teño moi oxidado, foi algo que non tocamos eh, da forma coa profundidade que, que faría falta no curso, porque é imposible tocalo todo. E o tema penso que é un problema de editor de UVs, vale? Entón, de xogar co editor de UVs con esas texturas. Ben, unha vez que teño o plano, vou a darte un material, Acabo de mover o cursor 3D, pero non, non foi falla para nada, vale? Entón teño seleccionado o meu plano, vou a darlle un material, vamos a darlle un novo contedor de material, un novo material, estamos usando nodos, pasamos ao editor de sombreado, eh, facemos aquí un pequeno zoom, e eh, vamos a darlle a agregar unha textura de tipo imagen. Vale, entonces vamos a abrir una imagen o coger una imagen en Pexels, que es un servicio que deja descargar imágenes sin copyright o por lo menos con licencias para empregar libres, e, o que si tienen en este caso pues, unha, un derecho de cita, entonces una imagen de Susie Hasselwood. Vale, ven, cogemos esta imagen. unha imaxe duns libros, dunha estantería, parecido que ti querías, vale, pasamos a texturizado, e obviamente aquí teño a miña imaxe. Pero se amplío o plano, por exemplo, ese no eixo X, os libros deformanse, non é que me colla toda a imaxe, senón que deforma eses libros, vale. Como podemos facer? Que temos que facer agora? Pois temos que ir ao editor de UVs, é dicir, vamos a dicirlle a Blender como ten que distribuir esa imaxe no plano. Vale, como cando puxemos as imaxes no, no cubo de texturas. Entón, bueno, pois pues estamos no editor de Vs e o que vou a facer é pasar a modo edición no editor de Vs. Para que? Para poder mover os nodos desta textura que no meu caso é o plano que eu teño. Non é nada, é un cubo, pero vamos a ver como se distribuí. Entón, paso a modo edición algo fixen mal que xa tiña, bueno, xa teño aquí a imaxe e xa me está dicindo como se está distribuindo esa imaxe. Entón, pois imagínate, eu vou a escalalo, por exemplo, no eixo X, vexamos, esa imaxe está deformada. E ben, pero aquí podo coller tamén esta textura e podo coller os nodos e podo movelos. Xe no eixo X. Que podo facer, que colla máis ou que colla menos, fíxate, vamos vendo como a imaxe se vai repetindo entón, como ves, é un problema de UVs, de como se vou collendo os vértices con shift sumo vértices con G movo é un pouco un problema de como se van tamén podo restringir o, o eixo no que se está movendo de acordo con I non con U vai a ser o teu problema das, das botellas, da textura, vai a ser un problema de editor de uves, de como xogues con ese editor de uves a hora de, de pegar a imaxe no plano. Vale, e foi algo que tocamos moi de refilón, no, no tema, moitísimo de refilón. Cada un dos temas é un mundo enteiro no que podemos perdernos, entón, cada dúbida plantexada e intentamos resolvela. Veña, saúdos.